nos vamos a descargar el Instagram. Entonces, nos metemos en el Play Store, que es este iconito de aquí, y le damos. Primeras directrices. Ya fixen fotos con móvil, pero no sé retocar ni esas cosas. Para adentrarse en un mundo de imagen. É a primeira vez. Os maiores da capital acenderon os flashes dos seus móviles e tablets no Inlugo. Foi no Engurras TIC, o novo obradoiro fotográfico para maiores de 55 anos que arrancou cunha gran demanda de participantes. Teño un móvil que fai fotos, pero pois non é xa un pouco anticuado. Non é agora este sistema tan moderno, entonces agora por iso quería aprender para, cando cambio o móvil, saber manexalo. E non ter que depender de outras persoas. Teño feito aquí un cursillo máis ou eso, incluso desto de, a través do programa Pixlr Express, así modificar algún tipo de fotos, e, bueno, creo que me enganchou todo eso. Objetivo? Es introducir a personas que están catalogadas como gente que no usa estas nuevas tecnologías, para meterlas un poquito dentro de este mundo y que vean que no es tan complicado hacerlo y que todo es muy intuitivo hoy en día. A vicepresidenta segunda da Deputación e o director de Fondos Europeos informaron os participantes do novo programa que se desplazará aos concellos de Ribeira de Piquín, Burela, Monforte de Lemos e Guitiriz. As fotografías que tomen os maiores en cada un dos talleres entrarán nun concurso. O gañador será seleccionado por un xurado de expertos. O que se pretende despois pois, é que tamén surja pois, esa competitividade entre eles para facer despois unha exposición coas 10 mellores e con, tamén facer unha competición, digamos, entre outros puntos da provincia. Ademais, haberá premios para o gañador e finalistas. O mellor ainda. Estes 4 smartphones de gama media alta e unha tablet de última xeración para poñerse a última. As persoas que temos unha determinada edad, todo eso pois é un motivo para estar activos, para pasar o tempo, para relacionarse. É sacar a xente do ostracismo e poñerlos a día. Engurras TIC, financiado nun 80% con fondos europeos, está incluído na actuación promoción da autonomía persoal dos maiores da provincia. No marco do proxecto Innovate, a través da Fundación TIC, se están a realizar moitísimas accións formativas de concienciación, de sensibilización orientadas a maiores, como este programa de Engurras TIC. Moitos deles participan noutros proxectos do Inlugo en marcha, como son sempre en activo ou memoria digital TIC-TAC. Moi agradecida e moi feliz de haber vido, porque agora son máis independiente, por iso precisamente me apuntei a este, porque catable si fixen de memoria, pero a facer fotografías e todo isto non. Para anotarse neste e outros cursos do Inlugo, poden facelo a través da páxina web que está a aparecer nestes momentos na pantalla.